Houbo un tempo no que a paisaxe chairega era pura expresión de natureza virxe. O clima subatlántico dominante, de temperaturas temperás e abondosas precipitacións debuxaba un escenario exuberante con grandes extensións boscosas salpicadas de gándaras, humedais e brañas. A fauna salvaxe protagonizaba a paisaxe daqueles días e das súas noites. O contorno natural do Castro de Viladonga. Xa no amencer da romanización na comarca, o home chairego deixa a súa pegada na paisaxe e no seu medio natural, reducindo en grande medida a extensión dos bosques que foron transformados en campos de cultivo, barbeito e zonas de matorral, utilizadas para o desenvolvemento do pastoreo e a gandería. As actividades primixenias do ser humano seguían a se practicar daquela. A recolleita continuou a ser unha actividade necesaria para a subsistencia daquelas comunidades. A práctica da caza, ademais de aportar un complemento á dieta, servía tamén para a iniciación á vida adulta e o adestramento das calidades e habilidades de homes e mulleres. Foi nestes primeiros momentos de influenza romana cando os moradores da zona fortificaron o seu asentamento en Viladonga, algo que os habitantes de Galicia xa viñan facendo desde había un milenio, dando como resultado o que hoxe coñecemos como cultura castrexa. Na actualidade, a paisaxe chairega presenta as pegadas que o ser humano deixou no seu contorno natural ao longo da historia. Os modernos usos gandeiros xeran grandes extensións de pastos e cultivos. As explotacións agrícolas cederon terreo aos usos forestais. Monocultivos de especies introducidas de crecemento rápido que comparten territorio cos restos do bosque mixto original. Sen embargo, o interese natural do contorno do Castro de Viladonga mantense vivo grazas á variedade de hábitats que podemos atopar na zona. O Castro de Viladonga emprázase no extremo nororiental da Terra Cha. O propio museo, o castro e as súas inmediacións son lugares onde a vida salvaxe flúe parella ao complexo museístico. As aves, grandes e pequenas, atopan no Castro de Viladonga un bo escenario de caza e buscan entre as súas pedras insectos e pequenos vertebrados que lle servirán de sustento. O máis terrestre dos nosos paxaros carpinteiros, o peto verdeal, é un dos visitantes habituais do castro, utilizando o seu afiado peteiro para extraer da terra insectos, vermes e outras presas.
Co mesmo fin, a pega marza alegra a paisaxe castrexa realizando acrobáticos voos que moitas veces obteñen a súa recompensa. Na entrada surleste do Antecastro encóntrase unha pequena oquedade, probable testemunha da actividade mineira dos nosos antergos. No seu interior, a natureza maniféstase de xeito senlleiro, ofrecendo ao observador un espectáculo de luz. Trátase do visgo luminoso Xistotega pennata, unha moi interesante e escasa especie da nosa flora, cuxa rareza a mantén ameazada de extinción e converte a esta antiga cova nun pequeno cofre do tesouro natural de Galicia. Para o visitante ávido da contemplación da natureza, o contorno do Castro de Viladonga ofrece grandes posibilidades das que daremos algunhas pistas. A rede fluvial. Son moitos os cursos fluviais que sucan mansamente as terras chás do contorno do Castro de Viladonga. Moi próximo ao Castro, o río Azúmara conduza as súas augas desde os confíns de Castroverde ata confluir co máis grande dos ríos galegos. O Miño comeza o seu periplo cara ao océano no lugar coñecido como Pedregal de Irimia, na ladeira da Serra de Meira. Non sen antes deterse no lugar de Fonmiñá, así nomeado por ser considerado pola tradición o nacemento do río. Os cursos fluviais do contorno do Castro de Viladonga son unha reserva de especies ribeirás da nosa fauna e flora. Baixo as augas destes ríos sobrevive unha especie de grande interese por estar ameazada de extinción e ser un indicador da calidade do contorno. O mexillón de río filtra 50 litros de auga ao día, contribuindo á súa depuración. Deposita as súas larvas nas branques dos peixes, onde medran ata caer ao leito do río e completar o seu crecemento. Desde o Castro de Viladonga parte a rota do Azúmara, un percorrido polas proximidades desta canle que axudará a quen o realice a apreciar os valores naturais do contorno fluvial de Viladonga e que pode continuar despois subindo ao Monte da Escrita. As serras limítrofes. A comarca da Terra Chá está limitada por unha serie de pequenas serras con altitudes próximas aos 1000 metros. É nestas paraxes onde sobrevive a duras penas unha das actividades tradicionais do ser humano estreitamente vencellada ao mundo natural. A explotación do gando equino en réxime de liberdade practícase nas alturas destes montes desde tempos inmemoriais. O hábitat é compartido por especies silvestres que enchen de vida cada curruncho da serra. O gato montés reprodúcese ao abrigo das masas forestais, igual que fan diversas especies de mustélidos como a xeneta, o abondoso corzo ou o fero xabarín. Con tal profusión de vida salvaxe, non podía faltar aquí un membro destacado da pirámide trófica. Nestas montañas, o máximo escalafón é ocupado por un ser lendario íntimamente ligado ao home galego desde o principio dos tempos. O lobo galaico atopa nas serras limítrofes da Chaira o hábitat ideal para a súa supervivencia. A actividade predatoria deste carnívoro sobre a gandería fíxolle pasar momentos críticos que sorteou ata os nosos días, demostrando unha grande capacidade de adaptación ao medio. As mandas de lobos atopan nas serras próximas a Viladonga un dos seus últimos reductos de liberdade que poden asegurar a supervivencia da especie.
O medio lacustre. Preto do castro de Viladonga existe un bo número de charcas e lagoas que hoxe en día constitúen lugares de enorme interese natural. Ademais da grande biodiversidade que se dá nestes enclaves, trátase dun ecosistema moi maltratado por xeracións anteriores que vían nas zonas húmidas un espazo hostil e insalubre. Lonxe desta consideración, o complexo de humidais da Terra Chá serve de hábitat a un gran número de especies de flora e fauna que gozan de protección especial pola súa delicada situación. O Luronion natans, unha planta acuática que conta aquí coa poboación máis importante do suroeste de Europa, ou o cardiño da lagoa, son especies en perigo de extinción da flora ibérica que se atopan nestas augas case que en exclusiva. O complexo húmido da Terra Chá preséntase perante os nosos ollos como un espazo cun incalculable valor ecolóxico e paisaxístico. Os terreos de cultivo. É este o hábitat máis humanizado de cantos podemos atopar no contorno do castro de Viladonga. A simple vista, pode parecer que a gandería é a única fauna que poboa estas paraxes abertas. Sen embargo, nesta paisaxe podemos atopar tamén unha grande variedade de fauna salvaxe que soubo adaptarse e ata beneficiarse dos usos agrícolas do home moderno. Confundíndose entre as cegoñas que agora sobrevoan estes campos, preséntase diante dos nosos ollos unha das xoias da fauna chairega. O esvaradizo suseiro é unha ave de cuxos costumes aínda hai moito por descubrir. Cada primavera, as grandes extensións de cultivo da Terra Chá reciben a visita destas grandes aves que culminan aquí o seu ciclo vital ao se reproducir tras un cortexo no que o macho amósase exultante, ávido de atraer a atención das femias. Esta ave, unha grande descoñecida, atopa nestes campos un dos seus escasos enclaves de reproducción en Galicia. As manifestacións naturais que se poden contemplar nas proximidades do castro de Viladonga son o resultado de milleiros de anos de relación entre o ser humano e o medio ambiente natural no que lle tocou vivir. Unha relación que hoxe continúa e da que os visitantes do castro de Viladonga poden ser partícipes con só deixarse levar polos sentidos.